34 minutos en directo nos estudios de Onda Cero Radio. Xa está connosco o portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago, don Borja Verea. Moi bons días. Bo día. Como está vostede? Moi ben. Bueno, pues aquí estamos inaugurando Nadal, pues a actividade de Nadal, a programación navideña. Hombre, todavía queda moito, acabamos de estrenar este mes de Nadal, pero bueno, xa se prendeu a iluminación en Santiago. Pois polo que se está a ver, como ve vostede pues, este ano a programación navideña, o alumeado de Nadal na cidade, como percibe? Os ointes xa saben que non me gusta facer política coas festas e moito menos co Nadal, non? Por lo tanto, eu o que vou é a aplaudir, polo menos, a intención que di o Concello que ten de querer converter o Nadal na terceira festa da cidade, non? A partir de aí, bueno, pois, lóxicamente, eles teñen unha visión do Nadal peculiar, nin mellor nin peor, senón que diferente, e nós temos outra, un Nadal máis tradicional, con, bueno, pois con conceptos, ideas e tradicións de toda a vida, non, para entendernos. Como dicía Ramón, aplaudo a intención do Concello, que di que quere converter o Nadal nunha das festas máis importantes da cidade. Nos faríamos o mesmo, con máis recursos, con máis orzamentos, con máis programación, pero sobre todo cun espírito diferente, que sería, bueno, pois todo o mundo comprende un espírito máis tradicional, un espírito máis santiagués, un espírito, en definitiva, máis navideño. Pero a partir de aí, os ointes xa saben que eu non me gusta utilizar as festas, e moitos menos as festas do Nadal, que son unhas festas moi especiais para as familias, moi especiais para os rapaces, e todo o que sexa axudar e botar unha mão, pois aí vai estar o Partido Popular. Ahora imos con outros asuntos, pero bueno, para xa pues, completar asunto Nadal, nos din que na Praza do Obradoiro, no bosque que hai ali na Praza do Obradoiro, está a árbore, según nos comentan, eu non o vin, non o sei, pero algunhas animaliñas, algunhas figuras dos animaliños que ten as orellas demasiado puntiagudas, pero cal pode ser pues, un perigo para os rapaces, nos di un ointe, pero bueno. Pensei que era metafórico, é real. No, é real. Sí. Eu non o vin, non o sei. Bueno, nos as dixeron cousas hai que ter cuidado porque precisamente porque está pensado para os rapaces, claro. Non? Que o que estábamos falando. Bueno, pues estaremos pendentes, bueno, se vostedes pues teñen imaxes e tal, os compartiremos, eu non o vin, pero bueno, parece que pues as figuriñas que hai ali no bosque teñen as orellas un poquinho puntiagudas, é o que nos di un ointe. Bueno, señor Verea, sí que houbo un problema, hubo un accidente múltiple de 3 vehículos en Santiago que provocou que o parque de bombeiros quedara baleiro durante hora e cuarto. Veñen de publicar os bombeiros de Santiago que levan 48 horas consecutivas sen operatividade real. Din os bombeiros que hoxe luns o servizo arrinca de novo con 3 bombeiros para todo Santiago, 3 para unha capital autonómica patrimonio da humanidade con máis de 100.000 habitantes. De novo, temos problemas dende fai 48 horas consecutivas co parque de bombeiros. Bueno, como estaba vendo vostede hoxe, luns 1 de decembro, o parque de bombeiros compostelán? Pois coa pregunta que se están a facer todos os ointes de Onda Cero, ou gran parte dos santiagueses e das santiaguesas. Que máis ten que pasar? Que máis ten que pasar? Porque a realidade supera a ficción. Ainda está na cabeza, na mente, esa imaxe do túnel de Hórreo pechado por primeira vez na historia desta cidade, e agora, bueno, pois imos camiño dun novo récord, xa non un día o parque de bombeiros inoperativos, senón que estamos falando de 48 horas. Hoxe mesmo, hoxe pola mañá, estaban 3 ou 4 bombeiros activos, por lo tanto, o parque esencialmente inoperativo. Houve un accidente con 3 vehículos e tiveron que sair pues, prácticamente todos. Por tanto, nunha sensación de abandono e do parque para non poder atender outra emerxencia, non? Están xogando con lume. A ninguén se lle pode escapar que en calquera momento pode ocorrer algo realmente grave, que por non ter efectivos suficientes ou porque estes efectivos
teñen que pedir reforzos de outras cidades e, polo tanto, van tardar 5, 10, 15, 20, 25, 30 minutos máis, pois que poidamos estar falando dunha desgracia de verdade, con perdas de vidas ou con danos realmente importantes, non? Son unhos auténticos neglixentes, irresponsables e, ademais, semella que non queren chegar a unha solución, porque aí están, aí o que nos está chegando das negociacións, con parte dos representantes sindicais levantándose da mesa dicindo que as ofertas que pon o Concello sobre a mesa son un insulto. Lembremos ese céntimo por riba do mínimo legal que estaba ofertando o Concello. Unha auténtica tomadura de pelo. Non nos queda máis que insistir, denunciar e apuntar que cada día que pasa, pois a vida dos santiagueses sigue en perigo. É a miña responsabilidade de dicilo. Non é alarmismo, é a miña responsabilidade de dicilo cando estou diante dun micrófono. Se o goberno non quere recoñecer, se BNG e Compostela Aberta non queren recoñecer este feito, eu non vou a caer nesa trampa. E non me importa que me sigan insultando, xa estou acostumado. Pero que Santiago teña un parque de bombeiros inoperativo 48 horas pon en risco a vida das persoas. Isto en canto ao Parque de Bombeiros hoxe. Estamos 48 horas consecutivas en operatividade real. Non o dicimos nós, o din os propios bombeiros de Santiago a través das redes sociais. Falaba vostede, señor Berea, desa imaxe impactante, non? Do túnel do Hórreo pechado a pasada semana. O gallá que non se volte a repetir unha situación destas características, pero, señor Berea, que garantías hai de que esta semana de novo non se peche de novo o túnel do Hórreo? Garantías ninguna. Porque, como decíamos antes, é que a realidade está superando a ficción. Algún ointe imaxinou en algún momento que o túnel do Hórreo iba a estar pechado por falta de policías locais? En algún momento, algún ointe se lle pasou pola cabeza que podería pasar algo así? O que o Parque de Bombeiros iba a estar 2 días pechado? Como consecuencia da neglixencia e de responsabilidade deste goberno que non é quen de solucionar un problema que está á vista de todo o mundo. Como digo, a realidade supera a ficción. Que máis ten que pasar? Hai un perigo tamén, Ramón, que é triste e tremendo, que nos acostumemos. Que entendamos como normal algo que é completamente excepcional e que tiña que ser unha emerxencia neste Concello, unha situación de emerxencia real. O perigo é que nos acostumemos a isto. Señor Berea, casi en 30 segundos, tema facturas pendentes de pago por parte do Concello. Para cando vería vostede que pues, as empresas que reclama que se lles paga o Concello pues, vean satisfeita pues, ese pago necesario, non? Bueno, a alcaldesa non ten nin tan sequera os apoios dos que fixeron a alcaldesa. E, sin embargo, bota a culpa ao Partido Popular. Primeiro, que faga o seu traballo, a súa responsabilidade que conseguir os votos dos que a teñen aí sentada. E despois, se necesita os nosos, pois que non nos insulte e que pida os nosos votos con educación. A partir de aí, poderemos empezar a falar. Pero o primeiro que ten que facer é que os que a fixeron a alcaldesa, con 6 concelleiros de 25, que lle voten as súas trapalladas. Agora ben, insultándonos a nós, botándonos a culpa a nós, non é o mellor camiño para solucionar este problema. Pero ve vostede, bueno, se supón que no próximo pleno non iría de novo estas facturas, ve vostede que pues, habería un cambio, mudaría, baixo o seu punto de vista, actitude, neste caso do goberno? O primeiro que ten que facer é ver se chega a un acordo cos que a teñen aí como alcaldesa. Se non consigue ese acordo, pois terá que chamarnos con educación e sin insultarnos, pedir disculpas por decir que estamos destruindo a cidade e a partir de aí, bueno, pois se recoñece que os nosos votos son imprescindibles para ela sacar os seus problemas adiante, pois a partir de aí, ao mellor, podemos empezar a falar. Pois don Borja Berea, portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago. Nos quedaron moitos asuntos en riba da mesa, pero bueno, dentro dunha semana, senón antes, pois teremos a oportunidade de comentarlos aquí en Onda Cero. Un placer e un saúdo a todos os ointes. Moitísimas gracias.